Estamos con Susu Cores, seleccionadora galega sub-15 femenina, que nos vaya a contar cómo afrontamos esta segunda fase del Campeonato de España aquí en Santiago. Hola, bueno, pois a verdade que con moitas ganas, o caso de ter as opcións que temos, que son moitas, pois fainos que teñamos un pouquiño máis de presión, pero tamén un pouquiño máis de ganas, non? Entonces, eso, as nenas están moi enchufadas, o corpo técnico tamén, e intentaremos a ir a gañar os dous partidos, claro. Fálanos un pouco dos rivais, de Castilla-La Mancha e de Aragón. Bueno, ao final nestes campeonatos, bueno, a priori pois son uns rivais de pois como a nós, non? Pode pasar de todo, podemos gañar, perder ou empatar, son rivais de do mesmo nivel, entonces, bueno, quizáis Castela Mancha sexa un pouquiño máis complicado que o primeiro partido, polo que pudemos ver da primeira fase, non? Pero bueno, non confiarse con ningún dos dous e bueno, salir cerradiñas e tapar os pasillos interiores e intentar salir pois con velocidade. Nestes campeonatos prácticamente obligado a gañar os 4 partidos. Esa é unha exigencia que complicada sempre, non? Claro, eso é o complicado deste formato, non? Que ao final, bueno, pois ves con todas as opcións da primeira fase porque tes 6 puntos, pero non te podes relajar nin un pouco, non? Porque tes que facer outros 6. O mellor con 9 nin pasas ou o que sexa, non? E entonces temos que gañar os 2 partidos e eso é o que temos en mente. Polo menos intentalo. Moita sorte. Moitas gracias.